Queremos, sobre todo, difundir a idea de que a situación en que vivemos, de precariedade, de desemprego, de represión, de negación e de falta de futuro en xeral, non só é consecuencia das nefastas políticas dos gobernantes de turno, que tamén, senón, sobre todo, dun sistema medidamente calculado para roubarnos cada vez máis dereitos en favor duns poucos privilexiados. Por iso, na nosa campaña para este Día da Patria, falamos da necesidade e da urxencia dunha vía de saída deste sistema. Unha vía para rachar con España, unha vía para rachar co capitalismo. Ese camiño galego revolucionario é para a nosa independencia. Unha independencia sen a que o noso povo non poderá nunca trazar o seu propio futuro e sen a que estaríamos condenados a desaparecer na historia. Ese horizonte liberador que sabemos que veremos máis pronto que tarde, estamos xa a construílo día a día. E construímolo organizando máis e máis mocidade en chave revolucionaria. Construímolo tamén fortalecendo o sindicalismo nacional e de clase ou impulsando o movimento estudantil combativo. Reforzando, como, por suposto, hoxe máis que nunca, un BNG que debe estar claramente situado na esquerda real e no soberanismo, e que é para nós unha ferramenta unitaria imprescindível para responder aos ataques do capitalismo español. Fora, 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 a bandeira española! Fora, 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 a bandeira española! Facémolo tamén implicándonos na loita feminista, ou no asociacionismo cultural ou en defensa da terra, campos todos eles nos que a nosa militancia está implicada por todo o país. Construímos ese futuro, en definitiva, en base a activismo, compañeirismo, compromiso militante e a firme vontade, como dicía Álvaro Cuñal, de transformar o noso soño en vida. E farémolo nós. Faremos a mocidade que non se resigna a ver roubado o seu futuro. Que non se resigna a ver como os corruptos están a gobernarnos, mentre a farsa que España chama xustiza encarcela sindicalistas, como no caso, sen ir máis longe dun dos compañeiros que hoxe nos acompañou tocando no Pasarrúas, para que tamén quero mandar un forte abrazo. Vladimir Lenin, ante unha asemblea de xoves obreiros suizos, dicíalles en xaneiro de 1917 o seguinte: «Nos, os vellos, quizá non cheguemos a ver as batallas decisivas desa revolución futura. Porén, eu creo que podo expresar con seguridade plena a esperanza de que a mocidade, que tan magníficamente actúa no movimento socialista de todo o mundo, non só terá a sorte de loitar, senón tamén a de triunfar na futura revolución proletaria». Evidentemente, sabedes que Lenin se equivocou, pois ben sabedes que el mesmo viu personalmente esa revolución en vida, que en febreiro a monarquía foi derrubada en Rusia e que finalmente en outubro as masas proletarias tomaron o poder, demostrando por fin que a utopía era posible e abrindo un novo escenario de conquistas sociais para os traballadores e os povos de todo o mundo. Por exemplos como este, nós sabemos que por moi altos ou moi resistentes que podan parecer, as murallas deste sistema caerán. E caerán antes do que podamos pensar, porque nós, desde abaixo, somos quen movemos o mundo, somos máis e ademais temos a razón e toda a vontade e forza necesaria para botarlas abaixo. Por iso, sen máis, optimismo, alegría, rebeldía, porque loitamos para vencer. ¡Viva Galiza Ceibe Socialista! ¡Viva!